Rocío Rodríguez. Ola a todas e todos, que tal? Bueno, pois eu veño a contarvos unha anécdota que me pasou a mí no váter. Resulta que eu sempre tiven o toque de que non me gusta pousar as cousas en sitios que non domino se están limpos ou non están limpos. Total, que eu non solía ir moito con bolso antes, estou vos contando unha historia de fai uns aniños, e dende esta, pois, como que me animei a ir sempre cun bolsiño. Total, que eu estaba en unha festa e pois, chegaron máis ganas de ir a facer un pis. Baixei abaixo ao baño, levaba o móvil na man e dixen, pois non tiña claro onde pousalo, non? Con isto que vos estou contando de que non me gusta deixar as cousas así, bueno, e agora con pandemia ainda menos, porque logo tes que desinfectalo, limpalo. Bueno, pois a min isto xa me viña de antes. Total, que chego ao baño, como non tiñan de deixalo, metino no bolsillo do pantalón, porque ia cun vaqueiro, destes que non levan bolsillos diante e cos teñen detrás. Vale, pois metín o móvil no bolsillo de atrás do cuiño. Abro a porta do baño, métome dentro, pecho, paso o pestillo, abro a tapa, baixo o pantalón, plof! Adiós. Caérame o móvil á taza do baño. Menos mal que ainda non empezara a facer pis, pero vamos, que o móvil xa, vos imaginades, estaba ali encharcado, xa o pobre non serveu para nada. E, bueno, recolleno como pude e... adiós móvil. Con isto que vos quero dicir? Que leve de sempre un bolsiño a man, que non deixedes o móvil no bolsillo de atrás, nin o móvil, nin as chaves da casa, nin as do coche, nin nada que se lle parezca, porque claro, nun apuro poden pasar estas cousas. Así que nada, que un bolsiño nos serve para moito, incluso para estar divinos e para que non ocorran accidentes. Xa sabedes, miquiños. Si non estás a facer a vida de alguén mellor, estás a perder o tempo. A túa vida mellora ao facer mellorar a vida de alguén máis. Julián Smith. Instalación de aseos nas aulas infantil no CEI Ramón María del Valle Inclán do Leiro, xa.